en terra libre. Se é en invernadoiro, sí que se poñen todo o ano, pero nós non cultivamos en inverno. É en terra libre, en horta. Sabedes o que é terra libre? O que ela vos está dicindo? É así, sin cubrir, así a horta a vento inteiro. Plántanse os tomates, os pimentos, última semana de abril ou primeira quincena de maio. E despois empezan a dar xa en junio, últimos de junio. Por exemplo, se o tempo está bo, se non é moito inverno, invernan hasta Navidad. Hai tomates hasta Navidad, pimentos. O San Vicente di así o refrán antigo. O San Vicente bota todo semente, todas as semillas botanse en xaneiro. Como en xaneiro, a terra está moi húmeda, moi mollada de inverno. Convén que sea a terra escorrediza, unha terra que non estea encharcada, porque senón as semillas non saen. Sementanse en xaneiro e despois, en maio, plantanse pimentos, cebolinho, lechugas, esas cousas, pode que ser. Se sacan das plantas. Cando? Se sacan das plantas. Cando se sachan? Cando se recollen? Cando se recollen? Pois, a ver, a lechuga plantase, sementase agora en xaneiro, botase unha mantiña térmica que hai onde se compran as semillas, nas droguerías, nos